Como cada venres, a plataforma en defensa da sanidade pública do Barbanza volveu concentrarse na Pobra. Nas últimas semanas as protestas teñen lugar nos Xardíns Valle Inclán, lugar máis céntrico e visible que o centro de saúde, co obxectivo de implicar a toda a cidadanía na súa reivindicación. As plataformas reúnense sempre nos centros de saúde, pero como este centro de saúde está moi lonxe do centro do pobo, entonces pedimos a concentración a celos aquí no Xardín. Xa levamos aquí 3 ou 4 semanas e bueno, vemos que estamos máis á vista da xente e a xente está moito máis informada e estamos mellor aquí. Vamos a seguir tamén todo o verán, aínda que haya festas, por exemplo, o viernes que ven é a festa do Deán, do Carmen do Castelo, pero estaremos aquí tamén no Xardín. Temos que resistir e temos que estar. Alertan dende a plataforma que a situación xa complicada de por sí tende a agravarse nos meses de verán, cando o municipio rexistra un gran incremento de poboación, coincidindo coas vacacións do persoal sanitario. Se agora os médicos se van de vacacións, cousa que é lógica que vayan de vacacións, son traballadores que teñen os seus dereitos e non meten sustitutos, entonces, a ver, non nos podemos enfermar en verán. Eso xa contando que non haya accidentes e que non haya máis problemática. A población sabemos que en Pobra no mes de xullo e en agosto aumenta moito. E se non temos médicos con sustitutos, entón isto vai a ser un desastre, vai a ser un verdadeiro desastre. Vamos a estar completamente, pero descubertos ante unha enfermedad ou ante un accidente.